coido que a dimisión da Executiva foi un primeiro trunfo da militancia do BNG, da militancia activa. As asambleas comarcais celebradas despois do Consello Nacional, como, por exemplo, onde se celebran non asambleas para o proceso da asamblea convocadora, sino asambleas que estaban convocadas simplemente para a avaliación dos resultados das eleccións, pois, por exemplo, Vigo, Lugo Centro e Lugo Sur, houve unha maré de militancia. E, ademais, tamén foi moi significativo que a absolutamente mayoritaria, abrumadoramente mayoritaria posición desa militancia foi de reclamar responsabilidades, civilizadamente, sosegadamente, pero sí, reclamar responsabilidades, afirmar que evidentemente a dimisión era indispensable e reclamar a participación. Pero esa dimisión, ademais, foi un feito do que tivemos coñecemento na propia sesión do Consello Nacional. Nós, concretamente, os membros do Encontro de Maniño, que ademais de sermos membros do Consello Nacional, somos membros da Executiva, fomos informados polo portavoz nacional minutos antes de comezar a súa comparecencia entre os medios de comunicación. O proceso que se abre agora non remata, esa é a nosa visión, até a Asamblea Ordinaria dentro dun ano e pico. Por lo tanto, as perspectivas para nós é a perspectiva de que estamos na apertura dun proceso que vai durar tempo. A cuestión cal é, primeira, que nesta Asamblea se chegue a acordos sobre os postulados básicos e as pautas guías para acabar resolvendo todos os problemas de fondo básicos estruturais do BNG nese período que remata nunha Asamblea Ordinaria, e que en troques que sí que se chegue a decisións e fixación de directrices para a política concreta na conxuntura na que estamos, de maneira que o BNG poda seguir ese proceso en condicións de estabilidade interna e de perfecta ubicación e definición da liña política táctica conxuntural a seguir tanto na sociedade tanto nas institucións durante este período. Da mesma maneira que non houve ningún acordo no que nos participásemos, polo menos, como Encontro de Maniño, para... non houve ningún pacto con outros grupos presentes na dirección estricta, na Executiva, para o desenlace da presentación da dimisión. Da mesma maneira, nós non estamos, nin imos estar, en ningún proceso de pactos, negociacións, acordos por arriba, cos grupos estruturados formalmente dentro da BNG. Imos, sí, practicar interlocución para, evidentemente, suscitar e incentivar o diálogo dentro da pluralidade do BNG. Pero nós somos moi conscientes de que, incluso se cadra, hoxe xa vemos os censos, o censo de militantes do BNG, incluso se cadra, a maioría do BNG son militantes que están simplemente afiliados ao BNG e que non están integrados en ningún dos grupos, ni en Encontro de Maniño, nin Espacio Aberto, nin Esquerda Nacionalista, nin Unión do Pobo Galego, nin nada, nin incluso grupos que se chamaban Quintanismo, até agora, etc. Da igual. Nós, en ningún caso, imos entrar en acordos que deixen, aínda que sexa involuntariamente, fora a que non teñen portavoces. Isto significa que, por lo tanto, nós seguimos defendendo e imos seguir defendendo durante todo este proceso que poda
asistir ao proceso asambleario non só ás asambleas comarcais que vai haber, como é lógico que ten que haber, e onde evidentemente siguen sendo entes asamblearios, onde toda a militancia pode acudir, sino tamén até o plenario que poda asistir e participar todo e toda militante que queira, e que a militancia, como está facendo nestas asambleas, acuda masivamente ás asambleas comarcais, se faga escoitar, diga o que pensa, reclame a participación até o final e, polo tanto, se convirta nunha vaga que faga reflexionar a dirección para atopar e vehiculizar, no seu caso, os mecanismos necesarios para fazer isto posible.